Que tal? Vou vos mostrar como fío os temas na miña cabeza. Este xoves vou facer unha sesión de piano salvaxe e vou falar de moitas cousas. Por exemplo, teño moitas ganas de falar do conservatorio, dos profesores, do que ocurre ali. Por exemplo, decir que só se toca a homes, que parece o título dunha película porno gay, a homes mortos, snuff movie porno gay, pero atención, a homes mortos brancos, non? Parece a fantasía suprema do Ku Klux Klan. Todo o mundo sabe que os profesores do conservatorio pertencen ao Ku Klux Klan. Imaginade a escena, non? O profesor ca caperuza branca que lle di o alumno: toma, agárrame a antorcha. Empeza: toma Federico, toma Wolfgang, que homes sodes, que branquiños e que mortos estades. Toma Demetrios Ostakovich. E despois isto o fío cos porcos de Vox. Cos porcos, sí, que decís, hai que ser un poquinho máis respetuoso. A ver se entendemos dunha puta vez que cos fascistas non hai que ser respetuosos, cona. Os fascistas deberían desaparecer, que se vayan a vivir a outro lado, que sei, a unha illa. Por exemplo, a Guantánamo, que se vayan ali e que se fascisten entre eles. Pois eles teñen a teoría de que a homosexualidade é vicio, non? E que a axenda social comunista deste goberno, que hai que estar desnortado para pensar que este goberno é social comunista, e a axenda woke, o que quere convertir os nosos fillos en gays, en mariquitas, en transexuais, non? Eles pensan que a homosexualidade é vicio, non? E, claro, se fose vicio, eu xa tería fodido con todos os homes de Vigo, de Ourense, de Madrid, non? Porque todo o mundo sabe que os heteros non fodemos moito. Eu son un aburrido hetero. Nunca na miña vida tive unha fantasía sexual cun home. Polo tanto, eu chego a esta conclusión. Non será, porcos de Vox, que sodes un pouquiño gays? Non será que perdedes un pouquiño de aceite? Non será que seredes un pouquiño mariquitas? Pois eu digo vos unha cousa, de verdade. Fodede con homes. Non violedes, que sodes moito deso. Nen a nenos, que tamén sodes moito deso. Pero, bueno, podedes vos violar entre vos, eso sí, ali na illa de Guantánamo podedes facer o que queirades. Pero de verdade, fodede con homes e chegade o millor a comprender que sí, que tamén ten un pouquiño de vicio, porque non todo vai ser procrear familias numerosas franquistas. Fodede. E xa está bueno dixer aquí, porque non sei por que me dá que polo que sexa vanme cancelar unha vez máis. Este xoves no Cafeú Rúa do Pracer, porcos de Vox, Rúa do Pracer número 19, vou facer unha nova sesión de piano salvaxe. O mellor vedesme un poquinho agresivo, pero de verdade ali todo despois é humor, amor e risos. Bueno, para os fascistas o mellor non é un lugar máis seguro do mundo, pero para os demais sí, así que, por favor, vide hostia. Oh my God.